O escultor Iván Prieto mostra desde hoxe parte da súa obra en Santiago. Baixo nome de Insania, o artista de Valdeorras reúne a unha serie de personaxes surrealistas e estrambóticos cos que quere manifestar as imperfeccións do ser humano na sociedade actual. Acompáñennos. Insania é unha exposición moi conectada co surrealismo. Son pezas de cerámica e resina realizadas hai anos polo escultor de Valdeorras Iván Prieto, pero que foi modelando para esta ocasión e para este espazo concreto. A ver, non é que eu me encontre moi identificado co surrealismo en sí, como movemento, pero claro, sí que entendo que na miña obra hai partes oníricas, hai partes un tanto estrambóticas que poden facer referencia ao surrealismo. Na súa obra, Iván Prieto reflicte o seu interese pola beleza dos corpos diferentes e pola cor nas súas pezas, unha cor potente coa que pretende enmascarar a fragilidade dos personaxes. Quere facer, é como unha especie de máscara, digamos, é como para decir, bueno, somos personaxes fráxiles, que temos certo sufrimento, pero está todo adornado ca cor, que de alguna maneira é como darlle, pois eso, outro sentido, como decir, bueno, hai certo humor tamén nas pezas. O artista de Valdeorras ten unha dilatada carreira con exposicións en distintos países de Europa. Con esta mostra de personaxes andróxinos, busca mostrar as imperfeccións, as rarezas e mesmo a parte de tolemia da sociedade actual. Permanecerá aberta na Fundación Eugenio Granel de Santiago ata o próximo 9 de abril.